Son parte de los integrantes de la agrupación folclórica Queixumes dos Pinos que hoy dejaban a un lado los ensayos para acudir al concello, en donde les esperaba el alcalde. Así los presentaba su director. Son rapaces que solo fai falta mirarlle para a cara de ledicia, de ilusión, de ganas de disfrutar, de ser parte precisamente desta cidade, de compartir precisamente eses momentos de lecer apoyados na cultura e apoyados precisamente en todos aqueles valores que desgraciadamente hoxe na nosa sociedade se están a perder. Son o Ourense do futuro. Francisco Rodríguez les dio la bienvenida agradeciéndoles la labor que están desempeñando como embajadores de Ourense y su cultura fuera de España, y alabó además la energía y el espíritu que les caracteriza. E o que me gustaría expresar en primeiro lugar é que oxalá o espírito que reina aquí no día de hoxe se pudera transmitir non só porque estemos nestas fechas, senón ao largo de todo o ano se pudera, digamos, que transmitir ao resto da cidadanía. Además, el alcalde quiso resaltar la importancia del trabajo que Viñas está realizando. Non é só as súas condicións artísticas de enseñante que está levando a cabo, senón eu creo que son as súas condicións humanas. Eu a verdade vos quero dicir que na medida en que conozco un pouco máis a José Antonio, recoñezo máis os valores que ten e que estou seguro que de algunha maneira intenta transmitilos a todos vós.